Por idade, por traxectoria, era un pouco o meu momento. E realmente a reflexión foi que me tocaba como unha segunda parte da miña carreira profesional na universidade. A primeira parte estaba moi marcada por intentar manter un equilibrio entre docencia, investigación e cargos de xestión, porque fun subdirector de industriais, director de departamento, tocoume a adaptación a Bolonia de todos os títulos de industrial, sendo o secretario das xuntas de titulación, logo fun director de departamento 6 anos e logo incorporeime xa o primeiro mandato deste equipo de goberno como director de área de sostibilidade e no segundo mandato como adxunto rector. Por tanto, un pouco esa traxectoria de sempre combinar xestión, docencia e investigación, chegaba un momento de decidir realmente coa miña carreira si tentar o cargo máximo de xestión, o da reitoría, ou xa dar por concluída esa traxectoria e centrarme na docencia e na investigación. Desa reflexión, considerei que realmente tiñamos un proxecto, tiña eu nese momento un proxecto de algo que quería facer na universidade, de levar a universidade cun enfoque máis moderno, con outra forma de gobernar a universidade, e empecé a falar con xente próxima coa que tivera contacto na miña vida na xestión, con os diferentes campus, ámbitos, e atopei, pois, en certo modo, bo entendemento, sobre todo, xente que me daba ánimos a realmente tentalo, que consideraba que era un bo momento e que era algo que a universidade podería necesitar. E de aí acaba xurdindo un grupo de traballo, en ese grupo de traballo seguimos a madurar ideas, proxecto, e acabamos presentando unha candidatura á reitoría que é a de Consenso, que aparte encántame o nome porque considero que reflicte moi ben cal é a nosa interpretación do que a universidade necesita.